Pois falta 20 minutiños para 6 da tarde, fixádevos con que imaxe, fixádevos que plan. Maravilla. Estamos aquí con Gerardo Barcia, os mellores parrilleiros deste país. Estuvo no Campeonato de España, quedou 12 de toda España. Mira que hai xente que sabe facer a carne, pero mirade como están facendo. Que temos aí, Gerardo? Pois falda de terneira e falda de vaca, de rubia galega. Claro, este é o churrasco de tenreira de toda a vida. De toda a vida. E despois a peciña esta de aquí é presa de cerdo ibérico. Ajá. Porco ou tenreira? Tenreira. Xa lle botou sal. Vistes que aí que xa ten o sal. Cando lle botaste sal? Cando empeza a babear sangue o oso. Pero por onde? Por onde bota sangue? Cando empeza a gotear por abaixo o sangue, o oso. Cando empeza a ver caer gotas, aí arrias o sal. Aí. Vale? Sí, señor. Cada un sabe que no sal, cada un ten a súa... No, hai quen lle bota o quitala. Sí. Non? Claro, que estes días son un estudo de tamén os famosos grelleiros do País Vasco. Ali levase moito, non? Ali, bueno, de feito, celebran salir os campeonatos. Sí. Que decían que, finalmente, para rematar co debate, fixeron unha proba coa mesma peza de carne, botaronlle sal antes, botaronlle sal durante e botaronlle sal despois. E que pasou? eles concluíron que era mellor despois. Despois. Se sella de outra maneira a carne, queda... o jugo queda dentro. Vale, pero Cando tamén ya- dependerá do tipo de peza de carne. Claro, claro, claro. Sí, señor. Avísame cando estea algún, Isto tamén é difícil saber cando está, porque... Mira, estas tiriñas xa están. Este, vamos a ver. Está Javi, o noso compañeiro, va vexando agora mesmo mirando para o churrasco. Que pintaza ten, Vale, ¿Ves? para efectos prácticos, porque ti és profesional. Cando nos facemos unha grellada na casa e vamos a meter porco e tenreira, porque temos xente que lle gusta porco e tenreira, porque nos gusta así misto, Sí. con que comezamos? E chourizos tamén, é importante. Sempre antes botar o cerdo, que lle leva un poquinho máis que a terneira. Vale, Os criollos e, por último, a terneira. vale, sí, señor, porco a costela. A costela, sempre contra o oso, primeiro. Primeiro polos, sí, señor. Despedidemos de Roberto Vilar porque vai estar un cacho sin falar, parece a mí. Estamos enseñando a facer como hai que facer a carne a Superman, non? Sí, señor. O actor Henry Cavill, xa saben que viu comprar vacas ao Corgo, fixo tamén esta fin de semana tenreira galega, unha carne espectacular, tiña moi boa pinta, Sí, El fixo o entrecot. o entrecot. O temos aquí que o vamos a botar ahora mismo. Vale, segredos do entrecot? Nada. Ese, non? Este. Canto tempo leva fora da nevera? Desde pola mañán. Sí, señor. Es que importante Temperatura ambiente. Hai que temperar toda a carne, non? Non Sí. pode sacarse... Non podes ter o churrasco na neveira, non? Ter aí a costela de cocho na neveira e metela da neveira directamente á grella, non? Non. Non. Temperatura ambiente. Tamén que xa enfría o churrasco antes de comelo. Podes facer unha consulta. Outro día un chef importante deste país díxome que cando se quita da brasa, a peza... Hai que deixala reposar. Claro, que non hai que cortala según a quites. 3 minutiños. Ves? Cando a cortas xusto no momento e cando Por pasa exemplo, esto. esta peza, non ves? Non se pode cortar, hai que esperarlle un No. par de minutos para cortala. Por qué? Para que os xugos queden aí, non? Para que non saian Correcto. para fora, non? Entonces, igual que o chuletón ou isto, hai que esperarlle un par de minutos para cortala. Pasa que non podenos ansia, claro. Bien. De que agora sei a lingua. E aí botachiño, e claro, o sal aí como é? Ao momento. A botas e que quede ben cubertiño de sal así por arriba. Que a carne... Vexo que lle botas é a demanda, Sí, sacolle a sal xusta a carne. sal gorda. Sal gorda, sí. Sal gorda. Ahora facemos así. Porque xa colle o sal que necesita. Sí. Cando lle damos a volta, sempre sacudimos o exceso... Atención ao que faz, porque hai moita xente que ten que sube e baixa, sabes, a parrilla que ten Sí. un sistema para subir e baixar, e tú tela aí á mesma altura e A listo. mesma altura, sí. Por qué? Soy reacio a subir Sí. e baixar, sí. Porque esa xente vexo que sube e baixa non sabe onde deixala, xente. Tolean. Entón, para ti é boa esa distancia. Sí, pero eu teño unha dúbida, porque a min sempre me pasa que cando fago a brasa chega un momento que xa non ten o poder calorífico que tiña cando comecei a facer Claro, a pero grellada. se pode baixar un pouquiño, nese caso. Porque botar máis carbón, Non. esa non é a solución. No momento, ahora, cando tes brasas, non, porque vai facer lume, vai Vale. prender.
Ti prefires facer a brasa aparte? Aparte, e ir botándolle pouquiño a pouquiño o que necesites. Sí, señor. Vamos a falar, Gerardo, do punto da carne, vale? Veña. Fixemos deste cocho, Sí. ¿no? Vamos ver o punto, a ver que che parece, que punto sería este? Este que punto é? Pouco feito. Pouco feito. Non é punto, este é menos do punto. Pouco feito. Vale. O que pasa é que o cocho sempre se pide un pouco máis pasado que a tenreira, non? Este punto da tenreira é no punto, non? É o punto, sí. Aí, Este está no punto. correcto. Quizá un punto máis incluso, Sí. non? Por aí. Sí, si cortas o mellor aquí o cachiño máis gordo, Por aquí no aí gordo, ¿no? verías, aí Aí está está. o punto, non? Aí está o Este é punto, exacto, perfecto. non? Vale, pois témolo claro, non? Punto que é esta, punto máis e punto menos, non? Punto menos, sí. Que é este porco, non? Sí. Ese habría que cortalo así en lonchiñas e darlle unha pasada na parrilla. Pide algo máis, non? Estáche dicindo, grelleiro, que pedí algo máis. Pide algo máis de pan. Cal é a peza máis difícil que tes? O reto para un grelleiro, cal é? Facer un chuletón de lomo alto pola grasa que ten, por todo tipo de infiltración. Claro, canto máis vais ao lomo alto, máis infiltración ten. Como deixas a temperar moito tempo, desfais a grasiña Eu nunca toda. entendín a diferencia. A ver, o lomo alto da vaca é isto de aquí, e o lomo baixo, este de aquí. Vale, cal é a diferencia culinaria? Culinaria. O lomo baixo non sole ter tanto tipo de infiltración. É máis magra a carne, como esa. Collemos esta peciña e se ve aí a infiltración polo Ese medio. lomo alto. Mais de arriba ten máis graxa infiltrada. E abaixo menos. Menos. Vale, vale. Por eso se recomienda a xente que lle gusta a carne moi feita facer lomo baixo. Sí, señor. Cando vemos unha graxa tan amarela como esa que estamos vendo aí, que quere dicir? Cando é tan amarela? O tipo de alimentación que tivo a vaca. Non é nin a maduración, ni non. Non. E mismo de rubia Alegría. galega, hai así moi amarela e blanca total. A E ti síguese- con canto tempo de cámara che gusta a carne? Depende de que tipo de peza tamén. Pero un chuleteiro así de 30, 40 kilos, mínimo 50, 60 días ten que ter na cámara para que se deshidrate, que perda o exceso de auga, non? De auga. Claro, é agua. Sí, señor. Bueno, lembremos que estamos un experto grelleiro, que quedou moi ben no Campeonato Nacional de Grelleiros. Vai ser dentro de pouco, vas te volver a presentar? Non deixan, é unha vez... Non, para mover os parrilleiros, para que teña opción de ir todo o mundo. Vale, pero igual se toca de xurado. Sí, correcto. E iso é A ver, comer, pouco máis. Solo comer. Que maravilla, ese sí que é Que un pasa traballo. cando lle botas sal á brasa? Salta, proba. Pero aumenta de temperatura, baixa, Non, lle baixa. entra a chama, baixa a temperatura. Baixa a temperatura. Se lle botas sal, baixa. Baixa, dalle e cerra os ollos. Sal máis fume. Mira como empeza a estallar agora. Sempre a fuma e de cando en vez sale, pode salir lapa, non? A ver, É que eu teño visto alguna vez botarlle sal, non sei para qué. cando sale unha llama lle botas o sal e o apaga. Ah, É verdade, apagar a cando chama. reventa- Justo ao revés o que dixen. Cando reventa a sal, lle quita o aire que ten a... E ti que sabes isto, que xa vas a campeonatos, que tedes unha experiencia brutal no cotarro que se come de maravilla, para limpar a grella, que facemos? Hai na que limpar en quente, verdade? Sí, mismo podemos aproveitar estas brasas, ahora imaginémonos, acabamos, colles, baixas a brasa, lle colles cunha paliña e lle botas a brasa por encima a parrilla. E queima todo, descompón todos os restos da carne. graxa, todo eso. Despois, se vai a tardar moito en facer outra grella, que podemos facer? Collemos unto e manchamos moi ben toda a varilla con unto. Con unto. Con Eu unto. fago con cebola. Non che gusta? Se pode oxidar. Se a deixas moito tempo, vai chegar un punto que se oxida. Vale, vale. Unto, touciño, Déixala así como hidratada aí. hidratada, tal cual. Pois Facemos así. Ya está. Hai que ver o punto desa carne, Sí, pero sabes que ahora hai que esperar 2 minutos para cortarlo, senón estropeala. Ten que estar aí sí. os jugos aí que se apreten eles solos, non Sí. ves? Aí.
Pero podemos facer unha cousa. Dámoslle paso a Raquel Atania e nos quedamos aquí Venga, comendo. perfecto, Venga. mira o lomo, mira o lomo. Aí se foi facendo un pouco máis, Sí. Verdad? Se non o hubiéramos aberto, o hubiérase feito ainda un pouco máis, verdad? Ahora facemos Ou mira, así. podemos facer outra cousa, se vos parece. Podemos